Tú me pides que te deje ahora, ahora, ahora cuando más te necesito. Tú me dices que este amor se fue al olvido. Ahora, ahora cuando yo ya no te olvido. Tú me pides que seamos solo amigos, amigos. Y a mí no me interesa ser tu amigo. Tú me dices que este amor ha sido en vano. Qué malo que dices eso, pero qué bueno que se acabó. Mala gente, te burlaste de mis sentimientos y ahora te lamentas. Vas a pagarla caro porque a mí tú ya no me interesas. Porque tú eres una mentirosa y una mala gente. Y en el infierno enterita, enterita te vas a quemar. Traicionera, mentirosa, mala gente. Tú me pides que regrese ahora, ahora, y ahora es a mí a quien no le importa. Lume na Galiza, nunca máis. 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 Non subades, non subades. A ver, boas tardes a todos e a todas. Moitas grazas por estar aquí, sensibilidade, por darlle voz aos montes, por rachar co silencio dos compañeros e compañeiras que teñen deixado as súas vidas na loita contra os incendios forestais. Un minuto de silencio que nos sirva para reflexionar sobre a desfeita producida na nosa terra. Rematando empezamos unha plancha, xa está. Por darlle voz a quen nunca se queixa, a quen maltratamos, a quen estragamos. Hoxe, grazas pola falla de reacción, pola ocultación manifiesta e de atopar solucións. Por dignidade e como reacción diante da destrucción cidadá en defensa do monte galego. E por eso vos chamamos a participar hoxe neste acto de desagravio que producen nos nosos montes fai que nos indignemos. Esta indignación debe producir unha reacción. Unha vez máis non se produciu por parte dos responsables da política forestal do país. O presidente da Xunta de Galicia, ausente en Sudamérica recollendo votos e facendo grandilocuentes declaracións de boas intencións. Ogallá aplicara co goberno que preside e gestione la realidad. O delegado supremo da Xunta de Galicia en Ourense, o presidente da Deputación, nin arre nin xo. A maioría dos alcaldes dos concellos onde se calcinaron centos de hectáreas, ninguén os viu polas onde tiñan que estar. Con deixadez manifesta das súas obrigas, demostración máis dunha total e de principios morais básicos que todo servidor público ten que poñer en práctica. A indignación fixo que se creara a plataforma cidadá Monte do Invernadeiro, Manzaneda, Ribeira Sacra, o Faro de Avión, Serra Martiñá, Serra de Pena Monteagudo, Serra de Meda, Guioncha Penaloba, Serra de Enciña a Lastra, Pena Corneira, Penedos da Raíña Loba, Serra do Larouco e un longo etcétera. Innumerables os lugares afectados polos incendios, lugares de interés comunitario, zonas de especial protección para as aves, reservas da biosfera, ecosistemas forestal, económico e medioambiental, zonas agrogandeiras, zonas de forma descontrolada por falla de medios, por falla de reacción. Engana quen engana minte. O día 18 á noite, o señor conselleiro de Medio Rural Samuel Juárez decía que en Galicia só quedan traballando en só dous dos lumes. A estes incendios da raia, nos grandes incendios da Serra de San Mamede, Serra de Queixa, Manzaneda, Serra do Xurés, Montes da Peroxa, Pereiro de Aguiar, Faro de Avión. Agochar a nostra cobardía é unha total falla de principios éticos e morais. Lembramos as palabras do señor presidente en Sudamérica. As múltiples e variadas funcións dos montes e bosques, a cultura, a etnografía, o turismo rural. Unha das calcinadas e por servizos forestais da Xunta de Galicia baixo mínimos. Por incompetencia e deixadez dos responsables das incendios en activo. Brigadas forestais con un só componente, cando teñen que ter unha media de 5 ou 7 brigadistas. Que hai no verán. No verán, con índice baixo, a provincia esquecida e lonxe dos focos mediáticos. Ninguén se vai. Conselleiro, dimisión! Conselleiro, dimisión! Conselleiro, dimisión! Conselleiro, dimisión! Conselleiro, dimisión. Traballadoras forestais de Galiza. que arriscan a súa vida na conservación do noso patrimonio. A cada un dos lumes forestais, delito recollido no Código Penal, débeselle públicas mediante a elaboración de un protocolo axeitado que coordine as forzas de orde pública co servicio. Benvidas a todas e a todos ao acto organizado por ISCRA. Bueno, en principio, Galiza está a sufrir un ano máis o fatídico drama dos lumes forestais. Desta vez, acrecentado pola forte seca que converteu as primeiras semanas do outono nunha prolongación do verán. O pobo galego se estivo a propagar sen freo cos meirandes lumes do ano, xusto despois de que a Xunta reducise o número de brigadas no monte, o cales pasaron a temporada de incendio demandando máis temporalidade, mellores condicións de traballo, reclamos que o goberno de Feijóo pois non atendeu. Dende a Asamblea de Zona de Isca, de Ourense, organizamos este acto para denunciarnos o ocultamento por parte das institucións que nos gobernan de todo o que está pasando no monte galego. Preténdennos facer ver que o lume é un problema menor e sen importancia, cando se está a consolidar a destrucción do noso patrimonio natural máis valioso. Teño David Rodríguez, que é o alcalde de Manzaneda. Moitas gracias por ter vido o acto. Capitán. Bueno, pois eu chámome Gerard, como ben dixo el, son peón transportado, enlace sindical, e o primeiro que quería dicir hoxe é que todo o persoal de incendios de Seaga que rematou o seu contrato coa empresa. Esto é un pouco abraiante, posto que fai pouco o noso compañeiro conselleiro dixo que estaba moi agradecido de que todas as brigadas traballasen fortemente nos incendios e tal, que agradecíalle moito a súa labor. E, bueno, como agradecemento que quixo foi botarnos á rúa, por lo que está ben. Entonces, xa o operativo empezou tarde, normalmente empezaba en xuño, os 3 meses de incendios suelen ser xullo, agosto e setembro, pero bueno, normalmente empezaban a finais de maio e principios de xullo, de xuño. Este ano empezaron o 1 de xullo. Tamén quería dicir que eles dicían, sí, o operativo vai empezar o 1 de xullo, pero en realidade non foi así, porque foi como en cadea. Primeiro empezaron uns o día 1 de xullo, efectivamente, pero igual eran seis brigadas, por exemplo, o día 5 empezaron as transportadas, o día 10 empezaron outros compañeiros, e así ata o día 1 de agosto, polo que o operativo non estaba montado polo completo. Despois quería dicir tamén que a fecha de finalización foi moi prematura, foi o 15 de setembro, cousa que non se entende porque según iles era tamén período de alto risco, entón non sei, foi algo abraiante. Despois tamén quería dicir que o tempo de traballo foi moi pequeno, hubo xente que empezou a traballar, por exemplo, o 1 de agosto e o 15 de setembro estaba na rúa porque traballou un mes e medio, algo que é denigrante, porque un mes e medio un padre de familia pouco vai alimentar os seus fillos, pero bueno. Despois tamén quería dicir que as bases de transportadas tampouco traballaron o tempo que solían traballar antes, en precampaña nin iban ser chamadas, porque empezaron a dicir que o día 1 de febreiro empezábamos a traballar, e ao final, ata o día 1 de abril, non empezamos a traballar. En realidade, tuvemos que encerrarnos na base de transportada de Toén, que salimos na prensa, tuvemos que facer roldas de prensa, manifestacións, e non nos fixeron caso. Realmente, fixéronnos caso cando hubo incendio grande, que foi cando realmente lle apretaron as tuercas, se saliu na prensa, e bueno, o relativo é que se non arde e non sai na prensa non pasa nada, pero se realmente arde e sai na prensa, pois entonces é cando se empeza a facer algo. Tamén quería dicir que a xente está moi indignada. A creación de Seaga nun principio non estaba moi mal encaminada, posto que era unha especie de mantemento de monte, apagar incendios, traballábase máis ou menos todo o ano, houbo xente que traballou os primeiros anos consecutivos, despois íbase traballando máis ou menos, pero o que realmente é agora é unha tetera en mierda que dedícase a traballar 3 meses en verao os que máis e un mes e medio os que menos. O interésase que a xente veterana se vaya indo porque se está vendo, posto que a xente que leva moito tempo traballando aí e ten que manter unha familia ou o que sexa, non dá, porque é imposible. Entonces o que ten que facer é buscar outros medios de traballo. E poder manter a súa familia. Entón, os argentinos teñen que ter un tempo de duración determinada. Dentro de pouco vai facer unha especie de mesa de negociación na que se falarán estos temas e seguramente un convenio coa empresa, no que esperemos que polo menos se melloren as nosas condicións de traballo. Despois quería falar tamén sobre a UME, Unidade Militar de Emerxencias, grandes compañeiros que non fan nada. Veñen aquí e dedícanse a ver os incendios dende as estradas, porque claro, as súas motobombas son tan novas que non se poden rayar nos montes entonces. Despois están nos pobos, sitios nos que se poden ver ben como traballan, algúns deitados fumando, outros menos, outros máis. Aínda me acordo dunha anécdota, estábamos nun incendio e eles tiñan o seu camión, estaba alí o cabo primero, o teniente, coronel, non sei como se chaman os estes nomes, pero bueno. Facía falta unha mangueira, eles tiñan as súas mangueiras novas alí empaquetadas, fomos pedirlle e tal, estaba ardendo, estaba a punto de pasar un camiño, e a súa contestación foi: non xa podo deixar, teño que preguntarlle ao cabo, tal. Entón foi a preguntar ao cabo, o cabo dixo que tiña que preguntarlle ao superior, cando nos dimos de conta, o incendio xa había pasado o camiño posible. E despois tamén, por exemplo, gastar máis diñeiro en prevención, que é o que realmente se ten que gastar os cartos, na prevención, non na extinción. Non sirve de nada ter 2.500 persoas no verao traballando. Que máis dá ter 2.500 que 700? Pouca diferencia hai. Se a persoa que está especializada traballa no inverno desbrozando, está con monte cuidado, no verao que se dedica a apagar, ten menos que apagar, en realidade. E se son 700 persoas profesionalizadas, que saben o que teñen que facer, pois moito mellor, porque ter 2.500 persoas que non saben o que facer, pois é un pouco... É un pouco... Bueno, pues nada, boas tardes a todos e grazas por vir, grazas tamén por visitar aquí a Iscas. Bueno, veño contar un pouco así o caso particular, non, que vin no meu concello, que, bueno, ben é extendible a cualquier punto do resto da provincia ou do resto da comunidade autónoma, non? Vemos como me contaba aquí o meu compañero Gerard, como hai unha manipulación de datos tremenda, que parece ser que moitos medios de comunicación, nin encima de que o saben, tratan de ocultar, non? Nos, alí no Concello de Manzaneda, tuvemos un incendio que empezou no Concello de Villariño, no marzo 80, o día 1 de outubro, un incendio que se acabou de apagar, e se rematou de apagar o día 22 de outubro, un incendio que estuvo activo 22 días. Pero os medios de comunicación deron o lume, dixeron que estaba activo desde o día 16, deron un lume de 6 días, cando en realidade arderon 22, ardeu 22 días. No tema de manipulación de datos que estaba falando, pois vemos como a Consellería de Medio Rural estuvo pasando datos falsos sin parar. Empezamos con 20 hectáreas, con 30 hectáreas, con 60 hectáreas. Os medios de comunicación, pois parece ser que lle facían bastante caso, é o que publicaban, a xente se o creía. Apareceron medios estatais alí polo concello, viron a realidade, incluso, bueno, enseñamos mapas que estaban xa medidos de zona afectada. A día de hoxe temos no noso concello 4.077 hectáreas queimadas. Dende a Xunta se empeñan en dicir que son 1.850. Agora, teño aquí unha pequena mostra do que é o incendio en sí, non sei se se chegaredes a saber, pero bueno, corresponde ao 35% do Concello de Manzanera quedou arrasado, todo no mismo incendio, non? Este incendio que estamos a ver aquí se estendeu, ademais, a outros lumes, perdón, a outros concellos, como pode ser o de Vilariño do Conso, de Queixa ou incluso de Lares. Concellos que parece ser que non chegou o lume, de feito non denunciaron nada, están encantados do tema. Bueno, e co tema de a lume, estamos falando do 35% de superficie queimada no Concello de Manzanera, imaxinádevos o 30 algo que hai que denunciar e perseguir. Pero bueno, eu agora me atopo, nos atopamos no Concello de Manzanera con superficie tremenda queimada e necesitamos unha solución. Unha solución para rexenerar eso logo, de feito, a día de hoxe xa estamos tendo problemas ca auga, está baixando os ríos todos negros, captacións de auga potable atrancadas, etc. Necesitamos unha solución para os gandeiros, necesitamos que rexeneren o monte canto antes, debido, pois, ás especies animais que habitaban alí. Bueno, isto ten que ser a administración, creo que a Consellería de Medio Rural que ten que cometer estas actuacións. Inda a día de hoxe, despois desde o día 1 de outubro que tuvemos a plaga esta da vaga de lumes, inda a día de hoxe naide se puxo en contacto con nós para dicir se necesitábamos algo, se había algunha poboación en perigo, como que si pasou. De feito, tuvemos tres ou catro poboacións cando o lume chegou mismo ao pé das casas. E máis nada, como Gerard, pois nada, se tes algunha pregunta ou algo que comentar, aquí estamos. Enviamos unha petición de denuncia a Europa, unha iniciativa, para que investigue o que pasou, tanto a ocultación de datos como a bueno, de hectáreas ou días de incendio en sí, que investiguen e que penalicen, o sea, que teñen que penalizar. Está claro que nos vimos impotentes totalmente, houbo unha deixadez tremenda das funcións dende o presidente da Xunta ata o conselleiro. E creo que, bueno, a xente dos pobos que deu batalla, a verdad, se portou moi ben. E xa che digo, de momento non intentamos contactar con xente de outras comarcas. Pero sí que se caldo nunha zona franca. Que din esos alcaldes cando ven cal é a resposta da Xunta aquí do seu partido? O primeiro que che din é que son eleccións, non? Que facemos a manifestación e as reivindicacións estas porque son eleccións, que senón que non íbamos a facer nada. Eso é o primeiro que che din. Despois, bueno, se cadra ves os presupostos, o borrador do presuposto do ano 2012 que está sacando a Xunta, e ves como que estes concellos xa perdeu fai 2 días e xa hai partida destinada, non? Cando para outros concellos de momento non hai nada. Nós, en concreto, na nosa comarca, pois, todos os alcaldes do Partido Popular, pois ningún se sumou nin ao manifesto, nin ás accións que vamos a levar a cabo a partir de agora. Hai outros concellos, tanto de independientes, Partido Socialista e Bloque, que sí que vamos a sumarnos todos conxuntamente. Estaba intentando lembrar o día, pero bueno, creo que coincidiu coa concentración o sábado. Non sei se foi o sábado ou o día anterior, que de repente se triplicou o número de hectáreas afectadas no que era información en prensa, non? O que nos chegaba un pouco á cidadanía. E sobre a postura dos alcaldes do Partido Popular, claramente, quero dicir, que van a facer esos alcaldes agora cando teñan que declarar zona catastrófica as súas parroquias, os seus montes, ou o que ardera nas distintas vilas ou municipios, e a Xunta siga sen asumir cales son as hectáreas reais, non? Porque si oficialmente non hai unha cantidade real afectada ou recoñecida polo menos, non se poden declarar estas zonas, por tanto non se poden solicitar as axudas. Cal é a posición que están tendo estes alcaldes? Da igual. Claro, de feito non. O único que me dixeron foi eso. Non que eran eleccións así. Votaríamos por eso. De feito, bueno, o tema das eleccións sí que é curioso, non? Porque vimos como os periódicos grandes estatais que sí que nos apoiaron moitísimo, os alcaldes que despois os autonómicos non, os autonómicos xa che digo, cando tes unha pequena rencilla co alcalde de ao lado, aos 3 días xa está a voz dándoche, eu digo claramente, o sea, de feito xa lle dixen a eles tamén. Despois, cando pasa algo desto, e non me chamaron hoxe tampouco, a ver como está o tema. Pasividade total, son medios que estamos pagando.